traballo, os nenos e nenas de sexto B, imos vos falar da conservación do peixe de maneira tradicional en Galicia. Tamén dicirvos todos os actos de conservación que hai, centrándonos sobre todo no afumado. Esperemos que vos guste que aprendades moito sobre as diferentes maneiras de conservar o peixe. O enxeado é un dos principais métodos despois da captura. Trátase de meter o peixe en xeo para que se manteña fresco. Secado serve para levar o produto ata un contido de auga de 12-15%. Isto é o que coñecemos como peixe secado ao sol. O salgado consiste en sumerxir o peixe en capas de salmuera para a súa conservación ou desecación. Despois, gárdase nun caixón, preferentemente de madeira. O escabeche. A proporción dos elementos principais é 2 partes de aceite, unha de vinagre e unha de viño blanco, máis as especies. Por o xeral usaremos sal, sucre, laurel, pementa en grao e dentes de alho. Neste traballo centrámonos no afumado. O afumado ten dúas fases, deshidratación e disposición do fume sobre o peixe, que ten efectos sobre os microorganismos. Tense ao final unha concentración de humidade do 40%. No afumado se desenrolan varios métodos. Temos o afumado en frío e o afumado en quente. No afumado en frío úsanse temperaturas que van dos 20 aos 40 grados. Este método pode durar de 2 días a varias semanas. No afumado en quente úsanse temperaturas que van dos 45 aos 110 grados. Este método pode durar de 4 horas a 12 horas. O afumado provén de épocas remotas. Serve para quitarlle a humidade dos alimentos e transferirlle sabores. Como podedes ver, todos os métodos tradicionais utilizanse iso hoxe en día. Iso sí, os traballadores que os utilizan traballan moi duro para que o alimento sexa de calidade. Se non existiran estes métodos, a comida sabería diferente, non si? Así que demos as gracias a quen os inventou e ás fábricas por facernos chegar tal saboroso alimento.